A Consellería de Sanidade prohibiu a Amigos de Galicia manipular produtos frescos, unha decisión que deixará a moitas familias sen atención necesaria. Por este motivo, a Fundación alertou aos diversos concellos de que non poderían cubrir as necesidades dos seus veciños en risco de exclusión social. Un destes municipios é o de Meis. Dende o goberno local non tardaron en tomar medidas para evitar que ningún veciño quede desatendido na súa localidade. E obviamente nós non vamos a ter a nosa xente desatendida, a xente que era beneficiaria do reparte de alimentos da Fundación Amigos de Galicia o vai a asumir o Concello durante estas 20 semanas hasta que se adopte outra decisión. As familias afectadas contarán co respaldo do Concello de Meis. A vindeira semana, o goberno local reuniránse con Amigos de Galicia para que lles expliquen a situación na que quedan estes veciños. A verdade é que non eran moitos, non sei se son 4 ou 5 familias, as que sexan. O Concello vai a seguir asumindo ou vai a asumir durante o tempo que faga falta hasta que decidamos que vamos a facer a partir deste momento. Hasta que Amigos de Galicia nos den unha explicación nesta reunión que vamos a ter, que nos expliquen se van a continuar ou non co servizo e se non o Concello terá que tomar outras alternativas. Os servizos sociais xa están a traballar cos afectados mentre non se atope outra alternativa. Isto vai todo a través dos servizos sociales. Eu sei que a nosa asistenta social xa está traballando no tema, xa ten catalogadas as familias usuarias e o poñeremos a través dun servizo de emerxencia social, que o aprobaremos en xunta de goberno e se darán os alimentos a quen o viña recibindo, además con mesmas características e co que faga falta. Diferentes asociacións e fundacións xa se puxeron en contacto cos servizos sociais para encargarse da atención destas familias. Dende o Concello agardan a reunión con Amigos de Galicia antes de determinar a vía máis adecuada para asegurar a atención destes veciños.